xornada da 21ª baixada do río Umia comezaba desta maneira, cun ballón de auga breve que obrigou a retrasar o comezo da proba unha media hora. As inclemencias meteorolóxicas incrementaron as dificultades propias dunha proba sempre propicia para sorpresas. Esta é unha proba que gusta moitísimo porque non te aburres, é moi entretida, ten hasta a última presa, podes estar pensando que vas gañar e podes romper, polo tanto é unha proba que lle gusta moitísimo aos deportistas remar, e des poucos ríos que deste tipo que xa quedan en Galicia. Todo hora vaise máis á pista, a travesías ou regatas máis no mar, estes ríos é dos pouquiños que nos quedan así desta singularidade, deste divertimento tan grande que ten o Umia. Un gran número de piragüistas se reuniron para percorrer, como todos os anos, o tramo de río situado entre a praia fluvial de Portas e o refuxio de Cabanelas. Sigue sendo unha proba das máis laureadas do calendario galego. Temos a máis de 200 deportistas neste río Umia. 14 kilómetros de ruta na que competidores debían sortear diferentes obstáculos, como pasar por debaixo das pontes onde se congregaba o público. Con todo, a principal dificultade era negociar o desnivel considerable dun dos pasos do Umia. Os atrancos para algúns dos piragüistas fixéronse evidentes. Entre os participantes do descenso salientaron figuras como a de Carlos Pérez Rial, Perucho, ouro olímpico en Pequín e antigo membro do organizador da proba, o Club Náutico O Muiño. La prueba la verdad que fue muy bonita, ya la remé ya hace bastantes años y eso. La participación, pues mira, hubo bastante gente. Justo antes de la salida que nos pilló el maremoto ahí, el diluvio universal, pero bueno, se disfrutó bastante, aunque yo no pude disfrutarlo mucho, que se me rompió la piragua, pero bueno, fue una buena experiencia. Os principais triunfos na categoría de Caún foron para Antonio Palmás, padexeiro do Vilaboa, líder na proba de principio a fin, que cruzou a meta nunha hora, 1 minuto e 24 segundos despois da saída. A súa vantaxe permitiulle digerir con tranquilidade os últimos metros da proba. Amelia Rojo, do Náutico Muiño, alzouse coa vitoria na categoría feminina. Levoulle pouco máis de hora e media rematar un percorrido tan intenso como espectacular.